Seguinte tema. Hai un par de cousas, entre outras, pero indo só así aos temas principales que non nos parecen de recibo. E un deles é que se faga unha exención no pago das entradas para unha única empresa, na práctica, para unha única empresa do Concello de Lugo. Precisamente a única empresa que se eximiu o pago do ICIO en todo o Concello. Pois esa mesma empresa faixelle unha bonificación para que os seus clientes non teñan que pagar, ou teñan que pagar o mismo que paguen os veciños de Outeiro do Rei. Non entendemos por que se fai eso, ou por que se fai esa empresa únicamente, non se fai pois para os clientes dos supermercados, para os clientes dos restaurantes, para os clientes de calquera outra empresa, que sería tamén un beneficio como outro calquera. Nós creemos que non se debe facer, pero tampouco se debe facer para unha única empresa. Estáse pagando con cartos públicos, un servicio a unha empresa privada, e nós non podemos estar de acordo para nada con eso.